Bueno, bos días. Fago este vídeo para explicar a miña situación, a operación que tuve e os problemas que vexo do Hospital Chus de Santiago, General do Sergas. Con isto busco crear consciencia e atopar solucións. Non pretendo que a xente discuta nin se boten as culpas uns aos outros. Creo que é importante solucionar as cousas para que funcione ben e todos teñamos unha saúde digna. A miña situación foi unha operación moi sencilla. Eu enfermaba moito das amígdalas, o sea, cada 2-3 meses eu estaba enfermo cas amígdalas inflamadas, entonces operaronme para quitalas. Bueno, o caso que solicitei, farteime de esperar, non me daban chamado, eu son de Rianxo, e como estou estudiando en Ferrol, pedí ao médico desplazados ali, e solicitei no ali. Foi o mellor que puden facer, porque me operaron rapidísimo, o sea, así como aquí en Santiago están saturados, en Ferrol, pedino como en septiembre ou así, e en enero xa estaba. Bueno, operaronme, quitaron as amígdalas, estaba de recuperación, 15 días, levaba 15 días despois da operación, porque aparte, bueno, díxome a cirujana que nunca viron as amígdalas, o sea, que eran das máis grandes que vira, que debían haber ido antes, e que realmente eran moi grandes. Entonces, as curas, o postoperatorio tamén é máis duro, aparte de persoas maiores, o sea, foi jodido. Eu soporto moi ben o dolor e intento non tomar calmantes sempre que podo, pero para isto tuve que tomar, o sea, tiña uns buratos moi grandes, bebendo líquido frío. O caso que, despois de 15 días, bueno, fixen como un esfuerzo, pode ser que me confiara, fixen un esfuerzo, estaba, bueno, arreglando unha peza do coche, e notei que me empezou a sangrar. Non lle dei moita importancia, era pouquiño, e dixen, bueno, vou esperar a ver se para. Non paraba, deiteime un pouco, despertei mal, despertei botando, bueno, despertei mal. O caso foi que estaba sangrando, estaba desangrando, iso non paraba, vin por urgencias a Santiago, ao Chus, porque é o que me quedaba máis cerca da casa. Bueno, a 7:20 entrei, estuve máis dunha hora esperando en urgencias a que me pasaran ca médica, mentre me desangraba pola boca, seguía cuspindo pañuelos de sangre, deixei ali a papelera ben bonita, chea de pañuelos de sangre, a xente, o sea, chegou unha parexa meus pobres. Claro, porque a xente non sabe o que me pasa, era simplemente un corte, non nada malo, a xente vía ali tosendo sangre, literal, que a xente se apartaba, o sea, había un parexa ao meu lado de señores maiores, cando viron por segunda vez que tosía sangre, levantaronse e foronse a parte máis longe que había, un banco ali apartadísimo, e pois a dicir, señor, ai, aquí mucho mejor, mucha máis brisa, tal, pero vamos, o sea, a min daba máis risa, pero non era para rir. Como unha hora e cuarto esperando, entrei, vime a médica, mandoume pa o otorrino. Vale, pois cheguei á recepción do otorrino, e a chica que estaba ali, colleu a miña tarjeta, o que lle dei, os papeles, e preguntoume se iba pola solicitud que tiña para operar en septiembre do ano pasado. E dixen eu, non, veño porque xa me operei en Ferrol, veño de urgencias porque teño sangrado, estou me desangrando. E dixeme, bueno, quedoulle así cara de sorprendida, avisou a outra, e ali se puxeron as dúas, anularon a solicitud, e nada, sacaronme cita. Lembrándome sacaron cita, meteronme para dentro, veume o otorrino, dixeme que iba a tratar de cortar a hemorragia aí, a ver se podía, e en canto me mirou dixo que non, que iba a ser necesario meter a quirófano, operar en quirófano, e dixen, vale, venga. Despois solicitaron un quirófano, cando estuvo aberto, disponible, queríanme subir, pero non había celadores, tuve que levar o propio médico empujándome nunha silla de rodas para baixo,
cheguei abaixo, tomaron ali unha cama, meteronme nela, bueno, malamente, como nun pasillo, operaronme pola mañán sobre as 11 ou 12 da mañán. Despertei despois da anestesia, estuve esperando bastante para subir para a habitación, porque había unha habitación vacía, pero disse que había que limpala, despois tiñan que traer outra cama, o sea, o problema deste hospital é a mala organización. Non creo que sea un problema de falta de recursos, nin incluso de personal. É a mala organización que hai dentro do propio hospital. Hai dúas clases de personas aquí. Xente moi formal, moi cualificada, é moi agradable, e despois hai personas que están como desganadas, están desmotivadas. Pensan, chegache a cambiar a cama, cheirando tabaco que apestan, dicindo cousas negativas. Esa xente que non fai ben o seu traballo perjudica a xente que sí que o fai. Non había papel higiénico porque, bueno, estaba a habitación vacía, a papelera sin colocar, estaba todo daquela maneira. Tes que ou moverte ti ou ter alguén que che vaya polas cousas e non é que non tes nada. Para pedirlle papel, pideuselle unhas que estaban a facer a cama do lado, dixeron que non é mi trabajo, non tengo que andar traendo. Vale, sí, é comprensible, pero se é un rollo de papel non costa nada ou dixir polo menos onde está ou o que sea. Despois trouxeronos un papel higiénico, despois resulta que había outros aí na entrada porque non viñeron a meterlo no baño, deixaron ali na entrada a facer as cousas rápido, a despreocuparse. Por que pasa isto? Pois porque saben estas persoas que fajan o que fajan, a final de mes van a cobrar igual. Mira, eu dedico máis ventas. Eu, se fago mal o meu traballo, eu non cobro. Necesito preocuparme por mellorar e facelo o mellor posible. Porque que senón non cobro. Entonces, cando non tes esa motivación, cando xa sabes que vas a ter aí a final de mes o teu sueldo, é moi fácil conformarse e dicir, para que me vou a matar, total, cobro o mismo. De feito, canto menos traballe, máis cobro. Se cobro igual e traballo menos, estou ganando máis. E ese pensamento é o que leva a que as cousas non funcionen. E ademais que é super injusto, porque unha persona que realmente fai ben o seu traballo, chega con unha sonrisa alegre e motivada, que cobre o mismo que alguén que fai a mitad ou nin menos da mitad, que pasa tomando café, fumando, falando, é super injusto. O sea, esas personas que se comportan mal non deberían seguir no puesto no que están. Habería que implementar uns controles, uns mínimos de calidad para que as cousas funcionen. Así, que non lle guste, pois non ve os resultados que está tendo todo. Porque se as cousas non funcionan é por algo. Se hai tanta lista de espera nos Sergas que andan hasta ocultándoos, hai bastantes noticias, pode ser por aquí alguna, iso é porque a xente non se esforza, non buscan mellorar, o sea, é un pasotismo. Non é poñer excusas de falta de medios, falta de personal, é coller e dicir, bueno, pois estou aquí, un traballador, da igual o que sea, se sea limpiador, se sea enfermero, dos que leva as camillas, celador, quen sea, ten que primeiro sentirse orgulloso do puesto no que está e ser consciente de que é moi importante para o funcionamento do hospital e que están salvando vidas. Hasta un limpiador ou que trae o papel higiénico, aquí, o que trae os pañuelos, esa persona ten que ser consciente de que realmente que ela faja ben o seu traballo ou el influe en que están salvando vidas. Eu creo que a xente esa non é consciente, porque eles non están ali no quirófano dando puntos, pero é igual de importante que desde calquer parte, desde o principio hasta o final,
que todo este ben. Se unha habitación non está moi ben limpa, pode ter ácaros, pode enfermar a persona, todos os puestos dun hospital son importantísimos. Entonces, hai a xente que se valora, porque se nota. Cando unha persona sabe que é importante e se esforza por facelo ben, transmíteche alegría. Veñen, preocupanse por ti, danche conversación. Esa xente alegra a un e fai ben o seu traballo. E esa xente é a que non merece que haxa outra tanta que, facendo a mitad, veñan aquí e lle fajan putadas, lle fajan máis traballos. Non merecen eso. Todos tiñan que ser xente boa e motivada. E os que non, pois, ou meter algún tipo de castigo, o que non cumplira, pois, rebaixarlle un castigo un 20% do sueldo, ou máis. Veríades como iban a cambiar as cousas. Moitísimo pa mellor. Vale, entonces creo que a solución pasa por buscar un pequeno cambio na mentalidade dos traballadores. Invertir en charlas para que se den conta que son importantes e teñen que facelo ben. E despois, o Sergas creo que necesita unha boa mellora informática, porque hai unha falta de comunicación terrible entre hospitales. Non pode ser que en Santiago tarden tanto en facer unha operación que en Ferrol poden facer en cuestión de un par de meses. Estas cousas, si ven que hai moita lista, pois terán que poñerse de acordo, organizarse mellor. Isto é cuestión de organización, de querer facer as cousas ben. Volvemos ao problema de que hai moito pasotismo. A xente non está enfocada en solucionar, está enfocada en pasar de todo. Se a xente se propón, bueno, pois vamos a buscar aquí como podemos estar en contacto con todos os hospitales de Galicia, se hai que facer algún tipo de aplicación informática ou mediante chamadas semanales ou incluso diarias. O sea, o caso é buscar solucións. Por favor, se hai xente que está vendo isto, que traballa na salud, se lle ocurre calquer tipo de solución, poñede nos comentarios. Que se vexa que a xente quere progresar e quere ter un sistema de salud digno. Porque medios hainos. E hai moitas cousas. Joder, aquí en Santiago o hospital está moi ben, está moi moderno. Non é como o último que fun, que subían as camas á manivela e os techos a caer. Teño que dicir na defensa que era a parte bella do hospital, pero ainda así, joder, eso non son condicións para estar polo menos o techo a caer. Bueno, espero con isto crear un pequeniño cambio de consciencia nas persoas, que deixen de poñer excusas e que se enfoquen en mellorar, en buscar solucións, porque todo parte de aí, en querer avanzar e que as cousas funcionen. E de todos aprende dos fallos. Por un Sergas que sea a mellor sanidade de España, porque é posible. É que a maioría dos ingresos acaben sempre con boas recuperacións. Un abrazo, familia.